A primeira metade do século XX en España é unha historia de colapso político, de esperanzas radicais e, ao final, dun conflito terrible. Pero, ao mesmo tempo, e aquí ven o interesante, foi unha das épocas máis brillantes da súa cultura. Imos ver como estes dous camiños, o da destrucción e o da creación, puideron ir da man. Mirade esta imaxe, unha barricada nunha rúa de Barcelona. Isto é un aviso do que estaba a piques de pasar. A gran pregunta é como se chega a isto? Como un país moderno acaba caendo nunha espiral de violencia que o leva a unha guerra civil? Pois para entendelo, temos que viaxar atrás no tempo, ao comezo de todo. E todo comeza aquí, co reinado de Afonso XIII. O seu tempo no trono foi, digamos, o caldo de cultivo de todo o que veio despois. Foi a primeira peza do dominó que, ao caer, arrastrou todas as demais. A ver, vexamos isto paso a paso. O reinado de Afonso XIII foi unha cadea de intentos fracasados. Primeiro, o bipartidismo. En teoría, dous partidos que se turnaban no poder. Só estable, non? Pois non. Na práctica, eran incapaces de controlar a tensión que había na rúa. Cando iso estoupou, probáronse os gobernos de concentración, todos xuntos para buscar unha solución que tampouco chegou. Así que, cal foi o seguinte paso? O punto de non retorno. En 1923, o propio rei apoiou un golpe de Estado, a dictadura de Primo de Rivera, e cando até a dictadura se desgastou, veio a dita branda, que foi basicamente un último intento desesperado por salvar algo que xa non tiña remedio. E, para que se entenda o ambiente da época, temos momentos como a Semana Tráxica. Unha protesta contra o envío de soldados á Guerra de Marrocos acaba converténdose nunha revolta masiva en Barcelona. A resposta? Unha represión durísima que non fixo máis que botar leña ao lume e afondar a fenda entre a xente e o poder. A paz social era moi frágil. E coa monarquía totalmente desacreditada, en 1931, o rei marcha. E España entra nunha era completamente nova, a Segunda República. Foi como unha bocanada de aire fresco, un momento de optimismo brutal, a oportunidade de modernizar o país e de solucionar, por fin, os problemas que levaba arrastrando séculos. E a pedra angular deste soño foi a nova Constitución. Ollo, porque para a súa época era incriblemente avanzada. Decía que o poder era do pobo, establecía a separación de poderes e, algo que era toda unha revolución, o dereito ao voto para as mulleres. Ademais, separaba a Igrexa do Estado e abría a porta a que rexións como Cataluña tivesen a súa propia autonomía. O plan era, basicamente, construir unha España nova desde cero. E estas ideas, claro, non surdiron da nada. Detrás había persoas que loitaron por elas. Un exemplo clarísimo é Clara Campoamor. A súa defensa do sufraxio feminino nas Cortes foi épica. Ela e outras como ela foron o motor deste cambio. Pero, claro, ese proxecto de futuro non gustaba a todo o mundo. A República estivo partida en dous desde o primeiro día. Os primeiros 2 anos, o bienio reformista, foron de cambios a toda velocidade. Pero os 2 seguintes, coa dereita no poder, foron xusto o contrario, frear e dar marcha atrás a todo o que se fixera. Imaxinade esa tensión, ese tira e afrouxa constante. Era insostenible. E chegamos a 1936. A tensión estaba ao máximo. Nas eleccións de febreiro gaña a Fronte Popular, unha coalición de esquerdas. E para os sectores máis conservadores, sobre todo no exército, isto foi a gota que colmou o vaso. Foi o sinal para poñer en marcha un golpe de Estado. E aquí está o punto clave. O golpe de Estado de xullo do 36 fracasa. Fracasa a medias. Non consegue facerse co control de todo o país. O resultado, España queda literalmente partida en 2 bandos que non se poden nin ver. E aí, nese intre, comeza a Guerra Civil. Así que tiñamos 2 Españas enfrontadas. Por un lado, o bando republicano que defendía o goberno lexítimo, o que saíra das urnas. Controlaban as grandes cidades e as zonas industriales e recibiron axuda da Unión Soviética e de voluntarios de todo o mundo. E, por outro lado, o bando sublevado, que se facía chamar nacional, unha mestura de militares, monárquicos, conservadores e fascistas, todos baixo o mando do xeneral Franco. E os seus aliados? Pois nada menos que a Alemanha de Hitler e a Italia de Mussolini. A cousa non podía ser máis seria. Case 3 anos de guerra. 3 anos que deixaron unhas cicatrices profundísimas, que tardarían décadas e décadas en comenzar a pechar. O custo humano foi tremendo. Falamos de cifras que asustan. Máis de 500.000 de persoas mortas,
E non só soldados na fronte, moitísimos civís e víctimas da represión que houbo en ambos os dous bandos, unha auténtica sangría. E a traxedia non remata co final da guerra. Máis de 200.000 persoas tiveron que fuxir do país, exiliarse para non ser represaliadas. Unha fuga masiva de talento, de científicos, de artistas, unha perda irreparable. Así que o resumo final é desolador. Unha sociedade rota entre os que gañaron e os que perderon. Unha economía esnaquizada. E por riba de todo, o fin da liberdade. Comenzaba a longa e escura ditadura de Franco, que acabou con todo o que se intentara construir. Pero aquí é onde a historia nos sorprende. Porque mentres todo isto pasaba, mentres o país se desfacía, a cultura española estaba a vivir unha explosión de creatividade espectacular, a chamada Idade de Prata. Parece un contrasentido, verdade? Como pode ser que no medio de tanto caos florecese a arte deste xeito? As bases xa viñan de atrás, da xeración do 98. Eran pensadores que, a principios de século, se puseron a reflexionar sobre a identidade de España, sobre o seu futuro. Eles foron os que comezaron a remexer nas ideas que logo estourarían. E despois deles, chegou a explosión, a xeración do 27. Vai a nomes: Lorca, Dalí, Buñuel. Un grupo de xente brillante que colleu a cultura española e a puxo á altura das vanguardas de toda Europa. Foron pioneiros, romperon con todo. E xa se falamos de pintura, a cousa é do outro nivel. Picasso, Dalí, Miró. É que eles non só formaban parte da vanguarda en París, eles eran a vanguarda. Estaban cambiando as regras da arte para sempre, e todo o mundo miraba para eles. E isto lévanos a unha última reflexión. Cando unha nación creba, que se salva a través da súa arte? Quizás a resposta sexa que a arte non só sobreviviu a todo aquel caos, senón que de algún xeito naceu del. Como se toda esa tensión, esa urxencia, esa loita entre o vello e o novo fose o combustible que acendeu unha fogueira creativa incrible. O proxecto político da República foi esmagado, sí, pero todo o seu soño, a súa audacia e a súa traxedia quedaron gardados para sempre na obra de todos estes xenios. Un legado que nos demostra que, ás veces, nos momentos máis escuros, é cando a creatividade humana pode chegar a brillar con máis forza.